Moi boas, María. Ola, Marina. Oxe, temos, creo que podemos decir que dobre novidade, non? Sí, Por doble. un lado, eh, a ver, contate. Dobre novidade porque realmente son os dous primei as dúas primeiras publicacións dunha colección nova que saca a Factoría K tenseo grupo de Calandraca, Calandraca. e é unha colección que se chama Confluencias. Verás que os títulos están en castelán. Este título é Medio hombre metade hombre, metade ballena de José Gardeazábal mm -hmm. e Sobre as ruínas del mundo de Patricia Reis. E cal é a curiosidade, pois que estes dous autores, tanto Patricia Reis como Gardeazábal, que realmente é un pseudónimo, non é o nome, non nome real, é real, pero son autores portugueses. E entón, o que quere facer Calandraca con esta colección de confluencias é publicar autores portugueses en español e publicar autores eh, españois ¿En, portugués? en portugués. Ah, parece entón, moi eh, ben. A parte destes dous, a seguinte vai a ser eh, Sete casas en Francia, que é de Bernardo Achaga, que uh -huh. vai a ser eh, publicado en portugués, O último día de Terranova, de Manolo Rivas, tamén en portugués, en portugués. e as meniñas prodixo dixo de Sabino Raccas, que serán tamén o portugués. De momento, estes dous portugueses o español, o, o, castal, o logo pasarán ao revés. Me parece unha cousa sí, interesante, parece porque interesante porque é moi interesante, novedoso, eso de que, que ten a confluencia con Portugal, claro, no? que, que temos ao principio moita pensei que o mellor era máis eh de autores galegos, uh -huh. como falaban de Manolo Rivas e tal, pero non, eles decidiron eh de calquera zona da península, pois pues, facer, claro, ao fin ao cabo os dous países formamos a península, non? E entón sí. facer ese intercambio, imitudes, de... en pues, pro... ese intercambio o, de, efectivamente. Moitas cousas en común, pues, somos propo, ese intercambio de literatura. Irmáns, uh -huh. eh, Temos unha raya que nos separa, pero que casi hoxe, hoxe xa nin sí, ni, o ni existe. Poca... O, a, Entonces, os pues, o o temas son variados, non? Nesta sí, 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 colección no, eh, pode ser una... calquera, sí, calquera, novelas, novela, calquera, calquera novela, calquera relato, calquera conto. Novelas, bueno, simplemente eso. Por... Colección Confluencias do portugués ao castelán e do castelán ao portugués. Moi ben, pois xa saben, se si se queren achegar á literatura portuguesa, pero a través da, da, da lingua castelán, temos esta o, o e, vice, e viceversa, acercarnos tamén a acer, acercar tamén a lit, as letras en castelán a a Portugal. Creo que é moi novedosa, creo que é unha boa unha uh -huh. boa idea, e xa saben, estos son os primeiros números que sairon, Sí, traen, son non? os primeiros sobre as ruínas del mundo e medio home, mitad ballena. Pois xa saben, fagan a colección. Seguro que pas eh, que merece a pena? ¿no? Esta claro, vez tamén bueno, merece será. a pena, lela e tela na casa.